rematamos. Por último, Alumnado de Gesto interpretará con moito cariño para vos unha obra de teatro. Esta peza é unha adaptación de El aula tócame roque, de Francisco García Furrín. Trátase dunha traxedia cómica en 4 actos, que esperamos disfrutedes tanto como a nós, preparando. Queremos aproveitar tamén este intre para desexarvos a todos e a todas unhas felices festas na compañía das vosas familias. Con todos vós, a clase de Dona Xoana. Bos días. Póñanse en pé os que estaban sentados e séntense os que estaban de pé. Séntense todos. A ver, onde quedamos en que 2 por 2 son 5, non? Pero, señora mestra, non eran 7. 7, si, van a ser 7. Ti como sigas así ainda has de repetir. Tío, que tes envexa, porque o sea tau e ti non. Ali están discutindo como sempre. Vaya, 2 por 2 sempre foron 8. A que si, señora mestra? Pois depende, Irune, depende de quen paga a conta. Para uns o resultado será 1 e para outros outro. Agora, que estades todos atentos, vou aproveitar para facervos unhas preguntas. Un exame oral, vale? A ver, ti, Manuel, dime 2 pronomes. Quen? Eu? Moi ben, sí, señor. Eses son os pronomes. Moi ben, Manuel. Ois, díxome moi ben e ainda non respondín ao que me preguntou. A mestra non irá a bella. Me parece que se lle vai algo a cabeza. Agora ti, Almudena, dime unha palabra que empece por H. Hoxe? Claro, hoxe, non vai ser mañá. Perdón, señora mestra, quería decir que hoxe lo escribe con H. ¡Ala! Xa leio que todo sabe. Rayos a vida. Mestra, insultoume. Silencio, ides quedar os 2 en recreo. Bueno, parece que sabedes os pronomes. Almudena tamén sabe que hoxe se escribe con H. Estou contenta, sí, señor. Rubén, imos que inglés. Como se dinero en inglés? Dice touro. Como dis, home? Touro, dice touro. Como que touro? Dirase boi, non boi. A que máis dá touro que voi? Son palabras paralelas. Como que paralelas? Serán sinónimas. Iso, sinónimos. Tiro, que pasa? Por que das golpes coa cabeza? Vai romper a mesa. É que eu non entendo. Que é o que non entende? Pois que todo xunto se escriba separado e separado todo xunto. Deixa de pensar nisso, Irune. Vai te estufar a cabeza. Pensa noutra cousa. Mestra, teño unha dúbida. Cal é esa dúbida? Onte escrevese con H? Non, Marco, non. Escríbese sen H. E hoxe leva H? Hoxe sí, Marco. Hoxe leva H. E logo, como pode cambiar tanto dun día para outro? Que tropa, señor, que tropa. Como é facer para esas nadas? Imos facer unhas actividades alteradas. Sí, Irune, sal e escribe 3 palabras grandes. Pero, señora mestra, está vostede segura de que quereis? Claro, escribe agora mesmo 3 palabras grandes. 3 palabras grandes, e non me vai castigar. Como te vou castigar? É máis, se escribes ben, vou te poñer un 6. Un 6, vai me poñer un 6 por 3 palabras grandes. E logo, se lle escribo 7 ou 8, vai me poñer un 10. Veña, deixese de ler ese escrito. Espera, que non escribo. Ai, meu Deus, pero será que non me entiendes? Por que non me Silencio, agora toca repasar o mapa. Imos ver, Rubén. Ponte diante do mapa e señala os puntos cardinais. E logo, que fai vostede? Intento tomar os puntos cardinais, pero perdín o norte. Predica que non. E dixo que o brazo dereito sempre se pon que non te sabe sol. Así que xa está. Norte, leste, sur, oeste. Imos ver, Rubén. Vostedes non saben onde queda o seu pobo. Ao norte, sur, leste ou oeste. Onde queda o seu pobo? Unha porra, onde estivo sempre.
Perdón que interrompa, señora mestra, pero é que veño comprobar se acerta de tonta meu fillo. Non é unha maneira moi educada de entrar, pero bueno, teño curiosidade por saber que é o que lle conta o seu O fillo. meu Adán dime que lle fai vostede as preguntas máis complicadas porque lle ten manía. Pero, muller, isto non é verdade. Mire, precisamente estaba lle preguntando no mar. Quere vostede mesmo comprobar as preguntas que lle fan? Claro que quero, iso vim. A ver, Adán, non te pones nervioso e contesta. Cantas son? 2 e 2. Non ves, mamá, xa empezo. Home, a pregunta tampouco é tan complicada. Ademais, teño que comunicarle que o seu fillo nos últimos anos que fixemos copiou de mar. E como sabe vostede que copiou de Marta non foi ao revés? Porque Marco na terceira pregunta puxo esta non a sei, e seu fillo puxo eu tampouco, que lle parece? Coméntese vostede. Ademais, no exame que fixemos hai pouco había unha pregunta que dicía coñece vostede o nome da boa comunidade autónoma? E sabe que contestou o seu fillo? Quere que lle diga? El só contestou coñezo, só coñezo. Ai, que vergoña, que ridículo máis grande me estás facendo pasar. Tes que fixarte máis. Bueno, xa pasou todo. Sigo preguntando. A ver, ti, Manuel, dime, que é un polígono? Pois creo que é un home que ten moitas mulleres. Para, menturaste só. Un home que ten varias mulleres chamase polígono. Da igual que teña 3 ou 4 ou 6. Chámase polígamo e listo. Eu preguntei que era un polígono. Ah, xa sei. É un policía moi grande. Ande, como é un policía, imos cambiar de materia. Agora toca religión. A ver, Tibra, recordas como morreu Xudas? Sí, morreu de ansinos. Bueno, non sei se rir ou chorar. Algo máis fácil, tamén de religión. A ver, tía Nai, xa sabes que Deus está en todas partes. Dime logo cantos deuses hai. Pois, hai 3. As 3 máis no ceo é o que. Pero como vai haber 3 deuses? Séntese, ande, séntese. Dices que a veces dices que hai, non? Sí, o díxenlle que había 3 para veceros de pouco. Estou segura que a Morena, que sempre está moi atenta na clase, vai saber responder correctamente esta pregunta. Dígame o nome de 2 animales polares. Esta sí que é fácil. A osa maior e a osa menor. A ver, Almudena, debe de ser que estás nerviosa para fallar esta pregunta tan fácil. Eu sei que ti és unha das mellores alumnas da clase, traballadora e inteligente. Vouche formular outra pregunta aínda máis fácil que a anterior, que seguro que non falla. Dime, que é un paso de cebra? Esta seira, un paso de cebra, é un sitio por onde pasan as cebras. A ver, ti, Brais, aquí non se moi ben as matemáticas. Imos falar de símbolos matemáticos. ¡Símbolos! Non se di símbolos, dice símbolos. Símbolos. A ver, Brais, dime, que significa este símbolo? Pois... Significa Responde. Non, tens que responder. A ver, significa Respirar. Es unha que casi non respira. Resta, significa resta. A ver, ¿qué significa esto? Ah, sí sei. Significa que hai que rezar. Si vas ter que estar moito para poder aprobar. Este é o símbolo da suma. No, por miña avó cando ve ese símbolo persina se pode rezar. Ves, señora mestra, esta soube, Séntate, anda. Non dades un. Temos que relaxarnos, sobre todo eu. Imos con algo que sí que uso. Imos coa música. A ver, ti, Manuel, tóqueme algo. Como di? Que me toques algo. Sí, que queres? Pois tocarlle como me mandou. Pero que me toques un instrumento, non a mí.
que te gustaría dedicarte cando sexa maior? Eu xa teño claro, vou ser fontaneiro. Vivirei aquí, en Monteiro, e irei traballar a Lugo, a Coruña ou máis longe aínda. Que raro, ti, o normal é que traballes onde vivas ou cerca. Non, eu quero traballar no seu traballo. Porque así, cando hai unha avería na casa dos avós, o fontaneiro que vai xa se lles conta dos alimentos. Así que se teño que ir a Lugo ou a Coruña, vou cobrar moitísimo. Ben pensado, Dan, ben pensado. Pero non podemos logo o fontaneiro que no Coruña ou Lugo. Por que te han chamar aquí? Non, tampouco a min non. E ti, Jenny, que vas ser ti de maior? Eu vou ser carniceira, e a chuleta xa sei facer. Ai, sí, e logo, onde aprendiches? Aquí na escola. Dime, Eu vou ser mestra como vostede. Di ao meu pai que teñen boa paga, que están sempre de vacacións e que o traballo non os mata. Ah, eso de teu pai, pois dille da miña parte que ainda non me pagan moito para o traballiño que me dades en Burgar. E as vacacións fanme boa falta para a miña saúde mental. En cuanto ao traballo, bueno, que matar non mata, pero acaba con paciencia. Bueno, por eso xa estivo ben. Vou formular a última pregunta. Marco, quen escribiu o Quijote? Eu non vou. Señora mestra, se ele di que non foi, non foi. Marco nunca conta mentiras, non lle veres. Ai, me ves, estarei soñando. Irune, vai chamar ao señor director, por favor. Que ocorre, dona Xoana? Ai, señor director, grazas a Deus que chegou. Mire, eu non sei que lles pasa a estes nenos, non sei se serán enmeigados ou algo. Resulta que lle pregunto a Marco quen escribiu o Quijote e el dime que non foi. E por riba, o seu amigo Rubén di que se di que non foi, que non foi. Estarei volvéndome todo, é que eu non sei que pensar. Mandei tomar para ver se vostede me aclara o que está pasando aquí. Mire, dona Xoana, eu tamén coñezo a Marco, e sei que un rapaz é moi boa familia. Se el di que non foi o que escribiu o libro ese, pois seguro que non foi. Non se preocupe, vou avisar a Garda Civil. Seguro que atrapan de seguida o que escribiu o libro ese. Sí, señora mestra, vim moi rápido. Dixo o director que era ausente. Non se preocupe, imos atrapar o que escribeu ese libro enseguida. Todas as saídas están bloqueadas. Ai, señora directora, menos mal que chegou vostede. Mire, estou desesperada. Pregunto, quen escribe o Quijote que os alumnos responden que eles non foi. O director decidiu chamar a Garda Civil para averiguar quen escribiu o libro. Imos ver, teña vostede paciencia. Mirad, nena, ao mellor, a vosa profesora non vos explicou ben que o Quijote é un libro moi importante da literatura española. E que, claro, hai que explicar ben. Mire, dona Xoana, eu creo que a vostede xa está chegando a hora de jubilarse. Xa ten uns aniños e hai que deixar paso ás novas generacións. Precisamente, trae aquí os papéis, porque quere vostede acollerse a xubilación anticipada. Xa sabes que pode facer, e desde logo eu aconsello. Ah, por certo, nenos, o famoso libro do que falamos, o Quijote, escribiu-no a gran Rosalía de Castro. Sí,